En bodía a todos e a todas, benvidos a este ato de inauguración da 39ª Semana Galega de Filosofía. En primer lugar, ten a palabra o coordinador da aula castelao, Alexandre Zendón González, para presentar esta 39ª Semana. Gracias. Bo día, eh, señor alcalde da cidade de Pontevedra, señora vicerreitora do campus de Pontevedra, estimado público, unha vez máis, reencontrámonos na primavera neste Congreso Internacional de Filosofía para dar comezo a unha nova edición da Semana Galega de Filosofía. Desta vez, coa epígrafe de Filosofía e Arte, a número xa, trisésimo novena. Nun ano, ademais, no que aula castelao de filosofía, fai o seu 40 aniversario. Quero salientar que esta semana non sería posible sen o patrocinio e o apoio do Concello de Pontevedra e da Universidade de Vigo, da Vicerreitoría do Campus de Pontevedra, da Xunta de Galiza, da Deputación de Pontevedra e da Xuda e o apoio do Instituto de Ensinanza Secundaria Valle Inclán desta mesma cidade. Tampouco sería posible sen o esforzo das compañeiras e compañeiros da Aula castelau de Filosofía, sen a xenerosidade das relatoras e os relatores, sen o sen o interese e as achegas das diferentes persoas que asistides e asististes ao longo destes 40 anos ás sesións de mañá, de tarde e noite do congreso. A elección do tema Filosofía e Arte débese o interese que nos brinda a arte como dimensión definitoria do ser humano. A arte é unha actividade simbólica que nos acompaña dende de o limiar dos tempos, en paralelo á linguaxe, mediante a que podemos expresar o que pensamos e sentimos. A arte, así entendida, é unha expresión simbólica coa que, ademais de representar ou evocar a realidade externa ou interna, podemos tamén transformar esa mesma realidade nunha interacción que se retroalimenta e que nos define antropolóxicamente, insistimos. Deste xeito, a arte ábrenos a unha experiencia estética diferente, contraposta á actitude práctica, onde cobre importancia unha xenlleira interpretación e representación do mundo humano nos seus diferentes ámbitos, no social, persoal, político, cultural, natural, a actitude estética é contemplativa e libre. Deleitase os detalles perceptivos, sen buscar outra finalidade que a contemplación da obra de arte. Neste sentido, interesa nos ollar a arte como unha producción humana e un medio de expresión do pensamento, mas tamén doutros contidos alén do mesmo, como son as emocións e o irracional. A súa eficacia como vehículo de comunicación ás veces mellora a propia palabra. Por iso, a arte alén da literatura tamén pode ser auditiva, como a música, visual, como a pintura, a escultura, a arquitectura ou mixta, como sucede coas artes escénicas, especialmente o coteatro, que etimolóxicamente significa mirar e comprender, ou coas instalacións o cinema até a banda deseñada. Mentes organizábamos esta Semana Galega de Filosofía, propuxémonos que todas estas formas de arte estivesen presentes nela, para así poder reflexionar sobre a evolución da arte na nosa sociedade, no pasado e no presente, para hollar como muda o canon artístico a través do tempo, os medios, as formas e a propia relación co obxecto artístico. A arte, entendida como tecné, como mímese, como mensaxe da divindade, como fin pedagóxico, como catarse, como beleza, como sublime, como expresión, como aura, como irreverencia ou como espectáculo. Porém, non quixemos abordar o tema súamente dende o punto de vista teórico da filosofía da arte, senón que tamén quixemos dar voz ás propias artistas para que nos falen da súa actividade creativa e da súa producción artística a partir das súas vivencias individuais e colectivas. Cale a súa intención, motivación, que pensan da hexemonía de determinadas formas artísticas, como a pintura, sobre o papel que xoga o mercado na súa configuración e discriminación de tendencias, sobre que sucede coa presenza ou ausencia da política na arte, sobre as políticas culturais xa que logo, sobre a cuestión do financiamento ou do mecenado, sobre a liberdade artística, sobre a función dos museos de arte, ora como meros receptáculos de obras, ora como lanzadeiras de novas expresións e novas artistas. Para rematar, tamén nos interesa afondar no rol ou a función que tenga a arte ora como productora de ideoloxías, ora como medio de análise e denuncia, ao mesmo tempo que nos preguntamos pola mesma función da artista. A arte é hoxe un mero obxecto destinado ao seu uso no mercado. A arte é unha fin en sí mesma ou ben pode converterse nun instrumento de crítica e transformación social ou simplemente ten unha función evasiva. Todas estas cuestións e temas estarán presentes xunto con outros ao longo desta semana que comeza. Agardamos que a escolla dos relatores e as relatoras e dos temas das súas conferencias se xan aceitados, que as reflexións, as palabras e os debates que xurdan no desenvolvemento do Congreso se xan acaídos. Sen máis, grazas pola vosa asistencia, benvidos e benvidas a esta nova Semana Galega de Filosofía, Filosofía e Arte. Moitas grazas. Venga, a seguir, ten a palabra a coordinadora, ai, perdón, dona Elvira Lantanón Castro, eh, vice-reitora do campus de Pontevedra da Universidade de Vigo. Bueno, bons eh, días a... Si, sí, está activado. Bons días a, a todos. Eh... O, o primeiro, decir gracias. Gracias por contar coa, coa Universidade de Vigo en esta presentación e co campus de Pontevedra. Un campus que para os que non sei pades, eh, é o campus da creatividade. Por lo tanto, esta semana da filosofía co tema de filosofía e arte pois pues é moi, moi acaído. Non? Eh, levamos moitos anos colaborando coa Aula Castelao en, en esta semana galega da, da filosofía, semana da filosofía Eh, en a que é un contro de filósofos internacionais e nacionais. É eh, un privilexio que poda organizarse unha cidade como Pontevedra e Telo pois pues, tan cerquiña no? da, a noso carón, a nosa casa. Eh, a universidade, digo, como non pode ser de outra forma, eh, ten que ser eh, patrocinador e colaborador deste tipo de actos que, ao final, o que provocan, eh, o que dan é eh, visibilidade no? a, a filosofía, dan visibilidade a a sociedade tamén, no, de da cultura, da cultura é eh, necesario que que estemos aí, que estemos eh presentes. Quero aproveitar tamén este acto para dar as gracias a Aula Castelao pola colaboración ca Universidade de Vigo en outros actos, ¿no? como é a Semana da Creatividade que ateremos a semana que, que ven, e tamén gracias a, a eles pues, virán ¿no? eh, grandes filósofos a, a formar parte das actividades que, que va a colemvar esta, esta semana. Eh, Sem más, nada, eh, desexarvos a todos unha estancia... Eh, pois, moi boa, feliz, nesta maravillosa cidade de, de Pontevedra eh, e, bueno, que se xande o vose interés, como non posee de ser de outra maneira, todas as conferencias que han organizado para esta semana. Moitas gracias. Bo día de novo a todas e a todos. Benvidos. A cidade de Pontevedra estamos encantados de recibirvos todos os anos. A semana galega de filosofía aproxima este ano os 40 anos de vida cunha vitalidade increíble. Eh, e tamén é unha posición extraordinaria como referente cultural do que Pontevedra acolle do que esta cidade comparte co resto do país. Queremos seguir sendo sede de citas como esta, de eventos e ciclos que crean pensamento, que divulgan reflexión, que fan humanidade. Este ano a temática da Semana Galega de Filosofía xirará ao redor da filosofía e a arte. Un eido máis que ha caído Logo dos últimos anos onde a cultura xogou un papel fundamental á hora de abrirnos fiestras a lugares e sentimentos inaccesíveis cando as rúas estaban pechadas ou non podían ser transitadas con normalidade. A arte é un elemento puramente humano, un elemento singular que nos define como especie e que nos eleva a reflexións que só o infinito pode conter. A arte preséntase ante nós de múltiples xeitos, máis sempre como unha representación simbólica do noso pensamento e da nosa realidade, unha forma de amosar o pasado, o presente e o futuro, de ver o que somos en cada intre, en cada lugar, en cada ollada. Desde que tivemos a conciencia de nos mesmos, tamén tivemos conciencia da estética que nos acompaña de como influye na paisaxe e nas palabras, na linguaxe e nos sons, nos sextos e nas ideas. A arte está presente en cada un de nós, en cada experiencia, en cada simbolismo. Un ente astrato tan difícil de definir como difícil de non percibir. Agardo que as jornadas que integran esta Semana Galega de Filosofía nos fagan afondar en novas ideas que acheguen novas experiencias e posibilidades á hora de tentar definirnos como persoas nun intre histórico tan intenso como o que estamos a vivir, onde a idea de rapidez na explicación é a dominante e a reflexión semella tan necesaria máis que nunca. Desde o Concello de Pontevedra seguiremos sempre apostando e apoiando unha iniciativa tan importante e relevante como esta na procura xa non só de posíveis respostas aos debates, senón tamén novas preguntas para o futuro que está por vir. Moitísimas grazas pola vosa asistencia e declaramos, ou un os tres, eh, de, inaugurada a 39ª Semana Galega de Filosofía.